O Colexio Divina Pastora Franciscanas de Ourense e o Virxe de Guadalupe de Avión son os centros gañadores da sexta edición do concurso de recollida de pilas Pilabot, unha iniciativa promovida pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático en colaboración cos xestores das pilas autorizados en Galicia, que busca concienciar as novas xeracións sobre a importancia da reciclaxe deste tipo de refugallos. Nesta última convocatoria participaron 31.611 estudantes pertencentes a 150 centros de educación primaria e secundaria de toda Galicia, que conseguiron reunir un total de 47.700 kilos de pilas, acumuladores e baterías usadas entre os meses de xaneiro e maio, período durante o que se organizaron as recollidas. En concreto, Franciscanas logrou o primeiro posto en termos absolutos ao recompilar preto de 5 toneladas de pilas nas súas instalacións. Desde o ano 2018, o certame Pilabot busca fomentar a reciclaxe de pilas tanto no ámbito escolar como nas familias do alumnado, ofrecendo recursos pedagóxicos que promovan hábitos responsables no eido dos residuos que contribúan a evitar problemas de contaminación.